Ola, que tal, como están? Saúdos dende o Faladoiro a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión, os que o fan a través do canal 27 Barbanza e os que nos escoitan a través de Radio Obradoiro. Na tertulia de hoxe, como é o normal, imos falar do que deu de si a folga xeral deste 14N, a segunda que se convoca no que levamos de ano en contra da política económica do goberno Rajoy. Como sempre, como é habitual, as cifras de seguimento son dispares. Segundo os sindicatos, máis de 9 millóns de traballadores secundaron esta folga, a que din que lle poden seguir outras se o Executivo non cambia o rumbo actual. Dende a COE din que co paro pouco se gana internamente e moito se perde na imaxe de España no exterior. Será un dos temas dos que imos falar hoxe, en vésperas de que previsiblemente o Goberno aprobe esas medidas que está intentando consensuar co PSOE para frear a oleada de desafiuzamentos ou, alo menos, axudar as familias en situación máis vulnerable e a falta de 2 días para que se constitúa o novo Parlamento galego. Saudamos xa aos xornalistas que nos acompañan. Están connosco Ana Peón, que tal, Ana? Benvida. Manolo Fraga, que tal? Manolo, benvido. Hola, boas noites. E Caetano Díaz, que tal, Caetano? Benvido. Grazas. Bueno, temos que empezar, por suposto, falando da folga, en unha xornada de folga xeral. É habitual a guerra de cifras, e o que todos agardamos. É difícil saber cales se aproxima máis a realidade do que foi ese segamento, pero deixando a marche as cifras, pido vos unha impresión persoal de se credes que esta folga foi un éxito ou un fracaso. A ver, que non ten claro. Manolo, por exemplo. Home, eu creo que sí que foi un éxito, tendo en conta que a participación foi moi alta. Eu, polo que ven aquí en Santiago, na zona Bella e na Praza da Quintana, onde se concentrou a manifestación principal de hoxe, porque agora pola tarde tamén había algunha, vin a moita xente nada politizada, nada ideologizada, moita xente normal, que ademais eu interpreto como que é un cabreo e un pataleo de que, bueno, de que nos están dando sempre os mesmos é demasiado, que xa está ben, non? Para Manolo foi un éxito, para Ana Peón? Pero desde o punto de vista dos resultados que vai ter esta folga, pois para min é un fracaso, en primeiro lugar porque penso que unha folga xeral é sempre un último cartucho que ten que ter unha agrupación sindical, é sempre o último recurso que tes que acudir cando hai menos dun ano de goberno, de dúas folgas xerales, pois eles mismos están devaluando esta folga. E penso que tamén é un fracaso porque mañán, cando salgan nos xornais de España e nos xornais europeos as fotos de contenedores quemados, de coches quemados, de piquetes mal chamados informativos, piquetes violentos aporreando comercios, pois creo que non vai contribuir a mellorar a imaxe de España. O que ten España é sobre todo un problema de credibilidade nos mercados, co cal é un fracaso para o conxunto de España esta folga. Despois, desde o punto de vista dos datos, pois é todo moi relativo. Según os datos de consumo eléctrico, pois foi inferior a que se convocou noutros anos. Cal é o dato real para saber o número de persoas da folga? Pois sería o dato da Seguridade Social e o número de persoas que cotizaron. E aquí me pregunto tamén, e gustaríame unha resposta, se os liberados sindicais que van a folga comunican que van a folga e deixan de cobrar ese día ou o cobran, porque é unha duda que me xurde. Calquer traballador vai a folga non cobra. Un liberado sindical que vai a folga cobra ou non cobra? Eu non teño resposta, non sei se Manolo Caetano a teñen. Eu non a teño tampouco, non a teño, bueno, pero queda enriba da mesa. Queda enriba da mesa, pero unha cousa moi curiosa. E despois, si quitas isto, cando se fala do peche dos comercios, eu vía esta mañá os informativos, sobre todo na Gran Vía madrileña, a golpes cos comercios, aporreando, tes un comercio, chega alguén e te amenaza, dices, pois botou a persiana. E pareceme unha falta de respeto a unha ecuación. Do mesmo xeito que hai que respetar o dereito á folga, e todo o mundo respeta, pois por que alguén ten que impoñer a alguén que faga folga? O dereito ao traballo parece que ten para os sindicatos un carácter secundario respecto a outros dereitos. Pois eu penso que un comerciante, si quere, debería ter o dereito a abrir. E a mí non houbo incidentes graves, moi ben, pero me imagino que a señora que lle quemaron o coche en Vigo, pois ten un problema grave esa señora. Cando se queman contenedores, estánse causando danos e hai un gasto, é dicir, ese tipo de actuacións violentas creo que xa a estas alturas do século XXI non son admisibles e que desde logo fan cuestionar o papel dun sindicato. Se non é capaz de convencer con argumentos e só é capaz de convencer pola forza, mal camiño levan. Bueno, pois Ana tamén o ten moi claro e a máis saca moitísimas cousas para comentar, a ver que nos din Caetano e Manolo ao respecto, pero
Sobre a miña pregunta, primeiro, éxito ou fracaso? Bueno, primeiro, entre o vídeo do PSOE e o retrato que nos fallana, hai que darlle a razón ao rei, España está para botarse a chorar, directamente. Falando un pouco en serio, a min cústame moito falar de éxito ou de fracaso dunha folga xeral, e máis nunha situación como a que vive a sociedade deste país. Porque o problema é o drama social que estamos a vivir, o problema é que os cidadáns españois, e os galegos, por suposto, perdimos calidade de vida, vemos como se nos desmorona, como se nos cae abaixo o estado do benestar, e a día de hoxe vivimos peor que hai 4 anos. Ese é o gran problema que ten España, o gran problema que non que ten España, senón que sinten os españois, non? Moi por enriba dos grandes datos e políticas macroeconómicas que para a ciudadanía son case inintelixibles, moi por enriba da prima de risco, moi por enriba da señora Merkel, que, por certo, está financiando a Alemanha financiando a gratis, a costa do que nos está costando a nós, porque viránnos a decir agora, xa o dixo a patronal, esta folga vai nos deixar sen 4.000 millóns de... Bueno, mire, usar ese tipo de guerras de datos pareceme que non leva a ningún sitio. Eu digo, en Galicia saíron, porque nas manifestacións da mañá, máis de 300.000 persoas á rúa. Eu creo que millón, dicían Toxo e Méndez, non sei se... Pois medio millón, meme igual, 3 millóns, eu penso que 3 millóns para redondear, non? 3 millóns. Eu o que quero dicir é que saiu moita xente, e que hai, evidentemente, un estado de cabreo social innegable. Que vai pasar agora? Non teño nin a máis remota idea. A min pareceme que o presidente do goberno dixo onte en Valencia que a él non lle iban a cambiar a súa folla de ruta, él non iba a cambiar o seu rumbo. Que significa iso? Pois que nos queda por diante moitos axustes, moitos sacrificios, moito sangue, moito sudor e moitas bágoas. Entón, sirve a folga para algo? Bueno, eu creo que sí, sirve como válvula de escape dunha tensión e dunha frustración que por algún sitio ten que sair. Se agora non é o momento dunha folga xeral, non sei cando vai ser. Eu penso que os cidadáns sí que o están pasando moi mal, pois casi 6 millóns de persoas no paro, é unha cifra terrible. É certo que a situación de España en este momento é moi difícil e que hai que facer grandes sacrificios, pero eso exixe responsabilidade. E penso que os cidadáns son moito máis responsables que as centrais sindicais e determinados partidos políticos, porque hai moito tempo, na miña opinión, que penso que os sindicatos deixaron de defender aos traballadores para defenderse a sí mesmos. Durante os anos de goberno Zapatero vimos como día a día se destruían postos de traballo. Dices, 3 millóns de postos de traballo perdidos, e o único que facían os sindicatos era compadrear con Zapatero e non decir absolutamente nada. Agora, neste momento en que lle recortan as subvencións aos sindicatos e lle quitan 40 millóns de euros, neste momento en que reducen liberados sindicais, neste momento é o momento de facer 2 folgas xerais, pero se preocuparon durante 7 anos por esas familias que día a día perdían os seus postos de traballo, non fixeron absolutamente nada. E o mesmo se pode decir pois do Partido Socialista, que se poña delante da pancarta cando todo o mundo sabe que estamos nesta situación pola xestión económica que fixo o anterior goberno, é unha desfachatez, vamos. Saía hoy Rubalcaba, ademais, facendo declaracións con unha imaxe, diríamos, casi compungida, falando de, bueno, de chamando a calma. Eu decía, pero se Rubalcaba estivo sempre detrás das grandes broncas, dices, pero se cando foi 11M, quen estuvo detrás desos ataques e toda esa violencia que hubo eses días, dices, pero se Rubalcaba saiu na xornada de reflexión, non houve precedentes en España de que alguén na xornada de reflexión nas eleccións de 2004 saíse como él incitando a manifestarse. Agora digo, bueno, pois na liña habitual, pois Rubalcaba súmase á manifestación. O mellor cando o PSOE tiña outros dirixentes máis sensatos, como Felipe González, non pasaba isto, porque é a primeira vez, compre lembrarlo, que un partido, digamos, dos grandes partidos, se suma a unha folga.
o Partido Popular nunca apoiou unha folga. O PSOE durante moitos anos en España tampouco apoiaba folgas, e agora chega Rubalcaba e súmase a folga. Pois penso que vamos, coa pancarta, Pachi detrás da pancarta, que a pancarta decía eso de hai que buscar problemas, non, hai que buscar solucións e non problemas, pois eu penso que Pachi precisamente é un problema, pero non só para os galegos, sino para o seu propio partido. Penso que o problema iballe moi ben a pancarta, porque precisamente ele é o problema incluso para o seu propio partido. Bueno, fará nada o papel dos sindicatos, tamén deu apoio do PSOE a esta manifestación, a esta xornada de folga. Manolo, o fío do que apunta ela ou do que dicía antes Caetano? Bueno, en relación co que dicía Ana sobre os piquetes informativos, que máis ben son piquetes, bueno, coercitivos, están, por suposto, fora do seu sitio, non? Evidentemente, iso é inadmisible, insoportable, e demais. O que pasa é que tamén é certo que hai outras coaccións nas empresas, e sobre todo nas empresas grandes, máis civilinas, onde hai moito medo por parte dos traballadores para poder tamén, bueno, pois facer sin medo a represalias ou perder un posto de traballo nestes tempos, a que poidan ter tamén exercer o seu dereito a manifestarse ou sencillamente a non presentarse no traballo, non? Desos falase menos porque se ve menos, evidentemente, é un intangible, pero iso tamén hai que recoñecer que tamén está aí, non? E por outra parte, avanzando un pouco no debate, eu creo que tanto as organizacións sindicais como políticas están ancladas no pasado e nese sentido están bastante desacreditadas para poder abandeirar prácticamente nada, non? E poñerse detrás de nada ou salir na televisión, porque é lamentable, non? É lamentable como estamos en modelos absolutamente caducos e eles mesmos, as propias organizacións, seguen sen cambiar, non? Aí está o Partido Socialista, que, bueno, que evidentemente todo o mundo sabe perfectamente desde fora que se teñen que refundar, porque, bueno, isto non ten ningún xeito, nin en Madrid, nin en España, nin Galicia, etc. E, bueno, siguen aí dicindo que van reflexionar, pois que sigan reflexionando 10 anos máis ou 20 anos, pero calquera, o sea, seguimos cuns procedementos, cuns modelos absolutamente caducos. E no caso da convocatoria desta volta, de hoxe, a segunda folga este ano, folga xeral, bueno, hai que pensar tamén que houve folga en Portugal, paros tamén en Italia e en Grecia, que había, bueno, pois unha certa aquiescencia internacional europea a hora de, en fin, manifestarse contra os axustes, contra a política de austeridade, contra Angela Merkel, etc., etc. E aí estamos ante o mesmo problema, estamos tratando de poñer solución a problemas con modelos completamente antigos. Xa non vai volver seguramente a explosión do ladrillo e a construción. Outros modelos tamén de desenvolvemento económico son insostibles e non van volver. E este xa non é un problema tampouco nin de Rajoy, nin español, é un problema claramente europeo e que está Europa completamente anticuada, non? Eu creo que igual que houbo nestes últimos tempos a primavera árabe, creo que falta unha primavera europea onde haxa pois unha verdadeira armonización fiscal, económica, que a mellor hai que retomar aquela bella idea da Europa dos pueblos, a Europa dos povos. Bueno, eu creo que hai que mirar isto con ollos completamente novos, porque senón o que vai pasar ao final é que tanto chineses como brasileños como indios van nos comer, que seguramente nos van comer igual, pero a cuestión está aí, non é sostible este modelo. Entón, máis alá da folga de hoxe, que, bueno, que evidentemente sempre é unha catástrofe, pero neste caso, máis que unha cuestión política ou económica, é produto, bueno, pois tamén, como dicía, eu creo que Tano, bueno, dun cabreo que, bueno, que vas facer, é que non nos queda outra, porque é que isto é demasiado, e non ves horizonte de mellora, non? Pero penso tamén que os sindicatos con esta convocatoria tamén pretenden un pouco recuperar o pulso da rúa, que o teñen perdido nestes últimos tempos. Vemos movimentos como 15S que parece que lle están quitando o papel aos sindicatos. Vemos mesmo que nun tema que nestes días é actualidade, como os desahucios, non foron os sindicatos os que puxeron o tema sobre a mesa, foron plataformas como Stop Desahucios. De feito, sei que aos sindicatos non lle gusta que se lembre este tema, pero os sindicatos estaban en Consello de Administración nos bancos nos que se producían este tipo de desahucios. Entón, neste momento en que se están quedando sin pulso
discurso na rúa, creo que tamén é unha forma de intentar recuperar este terreno que día a día foron perdendo. Sobre o papel dos sindicatos, Caetano. Sí, bueno, primeiro a min non me gusta o mundo dividido entre vos e malos, gustame ainda menos o mundo dividido entre vos e o malo de Zapatero. Ao señor Zapatero xa o mandaron para casa os cidadáns, seguro, desde logo con toda a razón, porque o cidadán é quen máis ordena. Ao señor Zapatero, por certo, fixeron unha folga xeral, cando variou a súa política económica. Que non apoiou o PP. Non, e o señor... Bueno, o PP non pode falar nada de pancartismo porque o PP deu-nos moitas mostras de sair ás rúas cas pancartas. Dime que folga xeral apoiou. Unha cousa unha manifestación, dime unha soa folga xeral que apoiase o PP. Pero non é o mesmo unha manifestación que unha folga xeral. Polo menos o coste económico que ten para un país unha manifestación que unha folga xeral é que non ten nada que ver. Dime unha sola folga xeral que apoiase. O custo económico que ten para un país deixar que a prima de risco siga por enriba dos 400 puntos, eso sí que é un custo económico. E sobre todo, o custo de imaxe. O custo de imaxe que ten para un país. Non faledes a vez, porque basicamente porque non se entende, A ver, a prima de risco está tan alta. Ana, a ver, agardamos que remate Caetano, logo lle contestas. Pero é que non se fían de nós dende hai máis de un ano que cambiou o goberno e siguen sen fiarse de nós, non só iso, senón que a prima de risco subiu exponencialmente. Como se van a fiar? Apunta, logo lle contestas. Se engañou na Unión Europea sobre as cifras de déficit. Engañou. A min, polo único líder político que me sinto engañado é polo señor Mariano Rajoy, que dixo unha serie de cousas para salir elexido presidente do goberno e fixo todas as contrarias. Bueno, eu xa sei que despois chegou a realidade e que é moi dura. El mesmo recoñeceu. Aplaudo o recoñecemento, pero digo, mire, vostede someteuse ás urnas cun programa de goberno, que vostede incumpliu punto por punto. Oiga, dígame algo que non sexa eso. E segundo, demonizar as institucións que permiten á sociedade gobernarse, pareceme un moi mal camiño. E eu creo que os sindicatos que se teñen que refundar, pero son tan imprescindibles para a sociedade como os partidos políticos que tamén se teñen que refundar. Pero unhos sindicatos que funcionen. Que cumplan o papel que deben cumplir e que non cumpliron durante estes anos. Seguimos por esa vía, Ana, eu digo, un goberno que funcione, este que se vaya. Porque non funciona, está moi claro. Leva un ano e non funciona. Ana, sinto dicircho, pero o paro aumentou, as empresas seguen pechando. Os cidadáns, insisto, que é o máis grave para min, os cidadáns vivimos moito peor, e cada vez vivimos peor, e non vemos a ninguén que nos diga, mire, a luz ao final do túnel está aí, no 2015, no 2016. Non, é que non sabemos que vai pasar. E chega o señor de Guindos a contarnos o que vai pasar en España a través das páxinas ou do Financial Times ou do Frankfurter Allgemeine. Oiga, un pouco de respeto aos cidadáns deste país. En serio, escoitei ao señor de Guindos hoxe no Parlamento, non no New York Times, escoitei no Parlamento español facendo valoracións deste tema. Non, no New York Times non escoitas, porque o New York Times o único que fai últimamente é sacar a España en blanco e negro, cousa que a mí me cabrea moito. O que está axudando Rubalcaba. Ti dis que o señor Zapatero se lle enviou para casa. Moi ben, non, escoita. Ahora toca ya, Ana. Que o señor Zapatero se foi para casa. Moi ben, pero neste momento hai... O mandaron para casa, moi ben, o mandaron para casa, pero neste momento... Xa o señor Zapatero, por Deus. Por eso te digo, o deixo a él, pero estou falando do papel responsable que debe xugar tamén a oposición. A oposición, nun momento tan difícil como este, ten que... E te falaba antes, que folga xeral apoiou o PP? Nunca, ninguna, porque é unha irresponsabilidade que un partido que aspira a chegar ao goberno, e que xa gobernou, apoio unha folga xeral, pareceme unha responsabilidade. E tú falas da grave situación, vamos a ver, o goberno actual leva 8 meses. Non hai milagros. Non hai milagros. Durante 7 anos, durante 7 anos, especialmente nos últimos anos, a economía sufriu un grave deterioro, advertíuselle. Non fixo nada. Cando deixas, cando engañas, hombre, non fai falta que o diga eu, porque estou segura que todas as persoas que nos están vendo saben quen foi o responsable da situación económica en España, sabe quen foi o responsable de que aumentase o paro ás cifras actuales, e non fai falta que o diga eu, porque eu considero os espectadores que ven este programa suficientemente inteligentes para que sepan quen é o responsable da situación actual. Temos un goberno que me ten que decir como saímos desta. Deixame rematar. Cando ti chegas ao goberno, a xente non se entera na casa. Atopas que tes unha deuda tan
alta que incluso engaña a Unión Europea respecto ao que debías, que os que te deixan o diñeiro non se fían de ti. Por eso sube a prima de risco, porque dice, se vostede durante a etapa anterior me engañou... A deuda está subindo agora con este goberno, perdona, Ana. Vamos a ver, ti falabas da prima de risco. A prima de risco sube porque non se fían de nós, por qué? Porque o anterior goberno engañou a Unión Europea ca cifra de... Non é certo que engañou. Non, é certo, claro que non é certo, Pero que é a Ana, prima de risco? É a credibilidade que ten un país. Eu quero escoitar menos credibilidade. Quero escoitar tamén a Manolo. Igual ten menos credibilidade porque o goberno que agora mesmo nos goberna, non nos goberna. Igual, por eso ten menos credibilidade. Eu penso que os gobernantes están para buscar solucións, aínda que sexan difíciles, e non están para non facer nada. E ti falas de decisións que está tomando, mira o que está facendo Hollande en Francia, vai subir o IVA, fai recortes por 30.000 millóns de euros, está disposto a aceptar o pacto de estabilidade, porque a realidade política é a que é. Entón, ante unha situación de crisis, os gobernantes... Se me comparas a Hollande con Rajoy, xa non podemos falar máis. Pois mira a popularidade que ten Hollande en Francia, mira a popularidade de Hollande en Francia, que está ten moito... Eu miro que ten Mariano Rajoy en España. Simplemente estou dicindo que os gobernantes están para solucionar problemas. Habrá que tomar decisiones duras e difíciles para encontrar un camiño. Cal é a alternativa? Non facer nada. Que facemos? Non facemos nada. A ver, Manolo, non facemos nada. Cala dai, aguanta dai un momento, Manolo, por favor. Dite algo tamén, Pouco máis teño que dicir. Eu creo que está todo dito. Todo peixe vendido. Sí, eu creo que sí, Aparte que, bueno, eu creo que, en fin, a prima de risco e todas estas historias que, bueno, que coñecimos nos últimos anos, a situación na que estamos, bueno, procede posiblemente dos últimos 10 ou 12 anos e estamos implicados todos, non solamente os gobernantes dun signo ou doutro, senón tamén os propios cidadáns, que, bueno, que tamén, bueno, gastábamos máis do que tiñamos. O noso sistema financeiro. Pois, evidentemente, e entón eu entendo perfectamente que a señora Merkel, máis que a señora Merkel, que os alemáns non se fíen de nós porque non somos cribles, pero precisamente porque non nos comportamos non un determinado goberno. Eu creo que é un problema de todos e temos que recuperar... Eu que non entendo da señora Merkel, perdona, Manolo, o que non entendo da señora Merkel é que se aproveite da desgraza dos PIGs para, insisto, financiar o seu país. Eso tamén é verdade. Para financiar o seu país a uns prezos non, e esperando un ano para renovar o seu mandato nas eleccións. E o que non entendo da señora Merkel é que un ano antes das eleccións en Alemanha diga aos seus concidadáns, non, mire, agora voulle quitar o copago sanitario. Hombre, aplauso. E agora voulle dar a todos vostedes, voulle dar beneficios sociais que os españois non poden ter, porque claro, que os españois é xente da que un non se pode fiar. Pero creo que neso coincide a Meirande parte no tema de Merkel e na súa actitude electoralista neste momento, non? Por eso, cando ti dis que facemos, eu o único que che podo dicir é hai moitos ou varios camiños para facer as cousas. Eu prefiro o camiño do señor Obama, e se che queda lonxe, prefiro incluso o camiño do señor Hollande. Pero escoita, a situación de Estados Unidos non se pode comparar porque non temos unha reserva federal. Prefiro o camiño do señor Hollande. Prefiro controlar o déficit, ser un país serio e controlar este déficit desbocado que temos, pero tamén espera a ver o que fai Hollande nos próximos meses. Pero tamén prefiro decirlle á banca, inserte vostede liquidez nas pymes, inserte vostede liquidez nas familias, e prefiro decirlle ao noso goberno, oiga, faga vostede plans de crecemento da economía. Un goberno que tomou medidas, un goberno que... Non quero un señor que me diga, recorto aquí, os banqueiros, as súas pagas, porque mira, recortar sabemos todos. Borrell e Bono dicen que ojalá o goberno do PSOE tivese tomado estas medidas. Ti falas dos banqueros, quen foi o primeiro goberno que tomou medidas contra os banqueros e reducir o que cobraban os banqueros? O último que fixo, xa sei que non te gusta, o último que fixo anterior goberno foi indultar o número 2 do Santander. A última decisión do goberno en funcións anterior foi indultar o número 2 do Santander. As medidas que se están tomando agora de reducir... Eu estou pasando pipa, a mí non me pidas nada porque eu estou aquí, vamos... Nas maravillas, a Ana no País das Maravillas. Pero os propios dirigentes do PSOE, como Borrell e Bono, que saliron publicados en moitos medios, dixeron que ojalá o seu partido PSOE
tivese tomado esas medidas no, que está tomando da- agora o Partido da Popular. O banca. dixeron Borrell e Bono. Da banca. Borrell e Bono, que son os grandes líderes do Partido Socialista. Da banca, entre Unha outras parte. cousas. Borrell foi A ver, candidato. deixade Borrell, dicir algo, por Borrell. aquilo que teño que ganar o xornal eu tamén, non? Xa que non fixen folga, polo menos gañar o xornal. Bueno, temos que facer unha pausa para publicidade. A volta imos falar da banca, polo tema dos desafiuzamentos, e logo tamén pois, da política galega, non? Que é outro tema do que tamén estamos moi penentes estes días. A volta 2 minutiños no Faladoiro.